Ven comigo, que che vou presentar a alguén. O Castelo de Vimianzo. É o único castelo medieval que podes visitar na Costa da Morte. O castelo foi moi importante desde a Idade Media, porque desde aquí controlábase todo o centro da Costa da Morte. Desde aquí, toda a terra de Soneira. O castelo faltalle unha torre, que sería pois todo este cadradiño que vedes aí, que estaría no centro do patio de armas. O mellor os culpables foron os irmandiños, porque o Castelo de Vimianzo foi tirado por eles, senón, para que facíamos esta festa? E como non, tiña que ter a súa mazmorra. Aquí estivo preso o mesmísimo arcebispo de Santiago, Alonso de Fonseca. Foi casa de vacacións do padriño de Castelao, de Evaristo Martelo. El tamén era poeta, escribía en galego, na época do Resurdimento, e tanto lle gustaba o castelo que quiso ser aquí enterrado. Como non lle deixaron, quedou polo menos o seu espírito. O iso fin. Estivo a piques de ser a nosa casa do Concello. En 1936 o goberno republicano expropiouno, pero a ditadura franquista vaillo acabar devolvendo ao seu propietario. Por isto e por ser republicanos acabarán sendo represaliados. Veñas cando veñas, sempre vas a encontrar xente traballando. Ou se chamanlle coworking, daquela chamaronlle mostra de artesanía ao vivo. Sabías que non hai panilleras só en Camariñas? En Vimianzo panillouse desde sempre. E se queres descubrilo, a onde hai que vir? O Castelo de Vimianzo.